imos ver, dentro do tema 1 do antigo réxime, como era a política. A principios do século XVIII, aínda que este mapa é da segunda metade do século XVIII, pero bueno, non cambiaba moito a cousa en canto ao que imos falar, a principios do século XVIII, a meirande parte de Europa tiña monarquías, e concretamente monarquías absolutas, vale? O Reino Unido, por exemplo, será unha excepción, posto que o parlamentarismo inglés empezou moito antes que noutros lugares, non? Pero, bueno, agás esa excepción, a meirande parte dos países contaban con monarquías absolutas. E iso é o que imos explicar. En España tamén, por suposto. En que consiste unha monarquía absoluta? Unha monarquía absoluta é aquela no que o rei ou a raíña ten todos os resortes do poder. O poder normalmente o dividimos en tres. O poder legislativo, executivo e xudicial. Pois os tres dependían do rei. O rei era quen facía as leis, o rei era quen gobernaba en función desas leis que fixera antes, que podía facelas con asesores, pero sempre dependían del, non? E facía, pois, cumplir esa legislación poñendo en práctica, con a burocracia, co que fixera falta poñer en marcha, non? Pero tamén dependía do rei. E tamén era quen elexía os xuíces, vale? O poder xudicial tamén dependía directamente da coroa. O poder xudicial, sabedes que é o poder de interpretar as leis en cada caso concreto, en que circunstancias, e quen debe cumplir cada cousa e como, non? Bueno, pois, estes tres poderes, os tres os tiña o rei. Non é que fixera el directamente todo, pero sí que dependía del quen exercía ese poder e como. Por exemplo, unha das formas de exercer ese poder eran os señoríos xurisdiccionais. Os señoríos xurisdiccionais podían depender directamente do rei, non? Eran os señoríos de realengo, podían depender da igrexa, os señoríos eclesiásticos ou pertencer a un noble, non? Os señoríos eran herdanza dos feudos medievais, eran territorios nos cales pois se exercía a autoridade, pois xa digo, ven un nobre, ven a igrexa, etc. Vale? Neles se exercía xustiza, que dependía, por exemplo, pois eso, en moitos casos dos nobres ou da igrexa, pero sempre por concesión do rei. Vale? Moitas veces era herdado de épocas antigas, e non era ese rei en concreto que estaba nese momento no poder o que lle cedera esa parcela do poder, ese señorío xurisdiccional a un determinado noble ou a un determinado monasterio ou o que fora, e por eso ás veces os señoríos eran molestos para o rei que estivera no lugar, pero a cuestión era que ese poder dependía do rei, vale? Entón, por exemplo, nun señorío, pois o nobre podía ter feito unha lei, como por exemplo, pois que só se podía empregar para moer o seu muiño e que quedaba prohibido moer o grano nas casas. Podía cobrar unha taxa por empregar o muiño. Ou tamén pois legislación relativa a pois impostos que había que pagar ou pasar unha ponte con mercadorías, por exemplo, ou sobre como se podía ou non empregar o bosque, a madeira, a caza e demais. Toda esa legislación dependía do señor e el era tamén quen xulgaba aos campesiños ou artesáns ou o que fora que non cumpriran esa legislación. Como fixeron os monarcas para chegar a ter ese poder absoluto, a ter os tres poderes na súa man? Bueno, pois foron collendo poder ao longo do tempo. Por exemplo, a través das guerras fixeron exércitos profesionais. Antigamente, pois na Idade Media ou anterior, os exércitos non eran, digamos, oficiais dun país, senón que os exércitos se creaban para a ocasión, non? Para a guerra que se fora a desenvolver, ou ben eran mercenarios, ou ben na Idade Media, por exemplo, eran pois os cabaleiros, os vasalos dun señor que acudían á loita chamados polo seu señor cos seus cabaleiros, non? Pero, pois ao longo da Idade Moderna,
foronse creando cada vez máis exércitos profesionais e lóxicamente, para manter eses exércitos, pois había que pagar unha serie de impostos, os reis aumentaron os impostos, aumentaron a burocracia, é dicir, os empregados públicos que poñen en marcha todos esos exércitos e outras cuestións, e a cuestión é que cada vez os monarcas foron acumulando máis e máis poder. E tamén se basearon en teorías que organizaron algúns pensadores, como por exemplo, pois un dos máis coñecidos é Bossuet, que é o que elaborou a explicación da monarquía de orixe divina, é dicir, a explicación de que os monarcas absolutos tiñan que ser monarcas absolutos porque Deus o quería así. E como era Deus o que quería que o monarca estivera aí gobernando, non podía haber ninguén por enriba do monarca, ningunha lei que recortara o poder do monarca. Tiña que ser un poder total e absoluto. En España, por exemplo, Felipe V pois conseguiu aumentar o seu poder pola victoria na Guerra de Sucesión, é dicir, Carlos II morreu sen descendencia e houbo dous pretendentes ao trono e Felipe V gañou e a coroa de Aragón loitara do bando do seu rival. Polo tanto, cando Felipe V gañou a guerra, aproveitou esa excusa de que estiveran na súa contra para eliminar pois todas as institucións ou legislación particular que tiña a coroa de Aragón e unificala coa coroa de Castela. Entón, lles quitou pois as cortes, deputacións, generalitat e tal. Non eran como as cortes de hoxe, como a generalitat de hoxe, nin as deputacións de hoxe, era outra cousa, pero era unha serie de organismos particulares que tiñan na coroa de Aragón, e o rei aproveitou ese feito da guerra e de que loitaron na súa contra para quitarlles esas prerrogativas e desa forma aumentou o seu poder absoluto. Vale?